Un informe sobre lo que lleva Vacaciones al sur, todos. Muy bien, para hacer el camino. El 5% dos centros educativos sostidos con fondos públicos en Galicia. A proposta da Consellería de Facenda, no final do proceso, aínda que a intervención e a xestión foi por parte da Xunta de Galicia, a Consellería de Cultura, é o que nos levou a darlle o visto e prace a adquisición do Cine Fraga de Vigo en colaboración coa Diputación de Pontevedra para destinarlo a fins culturais. Acordo xa adiantado na reunión que mantiven co presidente da Diputación de Pontevedra a semana pasada, o se faixe efectiva a parte que lle corresponde para poder asinar o correspondente acordo, a parte que corresponde á Xunta de Galicia. Como xa anunciábamos a semana pasada, vanse destinar 9,3 millóns de euros a compra, dos que a Xunta aportará o 51% e a Diputación de Pontevedra o 49% restante, cun obxectivo claro, que é rehabilitar no que sexa necesario, aínda haberá que facer obras de rehabilitación, este edificio emblemático de Vigo, coa intención de convertelo nun centro cultural pioneiro e de referencia para todo o noroeste de España. É un edificio con máis de 80 anos de historia, leva pechado dende o ano 2001 e conta, dende logo, con moitísimo potencial para, como decía, ser un centro pioneiro e referente na celebración de eventos e actividades culturais. Unha vez accedida a propiedade, iráse diseñando o plan de usos, pero, por darles algunha pincelada inicial, a previsión é, dende logo, aproveitar o que xa está feito e restaurado. Hai un auditorio de 1.600 butacas, un foso de orquesta que vai permitir a realización de moitísimos espectáculos culturais de dimensión, xa estamos falando de 1.600 butacas, como decía. Hai unha antiga sala de festas que haberá que reconvertir en espacio para exposicións e actividades artísticas e moitos espacios anexos para todo tipo de proxectos culturais. En definitiva, unha gran oportunidade para recuperar un edificio emblemático e darlle un novo pulo á cidade de Vigo no aspecto cultural e a toda, en moitos aspectos, a toda Galicia.